A seguridade é peza fundamental nun evento masivo como a Festa do Albariño, todo un desafío nunhas datas nas que se agarda o desembarco na vila dunhas 200.000 persoas. Para garantir o seu correcto funcionamento, este venres o Albariño centrou boa parte da Xunta Local de Seguridade celebrada no Concello. Dende logo consideramos que a reunión é moi positiva, dela sempre salen contactos e coordinacións que son fundamentales entre as distintas participantes e vai contribuir, sin dúbida, a que a Festa do Albariño, como leva sendo nos últimos anos, se son a festa que, a pesar das grande afluencia que ten, que falamos de máis de 200.000 persoas acumuladas con picos que superan os 50.000, pois siga sendo unha festa dentro do que cabe segura e que todos os incidentes que se teñen producido non deixan de ser case que anecdóticos e leves, non? O alcalde salienta tamén a boa sintonía entre todos os actores implicados para garantir un Albariño seguro. Tamén o subdelegado do Goberno en Pontevedra destaca esa plena colaboración. Un protocolo de actuación moi engrasado e, desde logo, que eu creo que é o máis importante, de plena colaboración, e aí dentro visibilizaba que a propia Policía Local, con emerxencias da Xunta, ca atención médica, os Sergas, en fin, que o propio hai un representante tamén da denominación de orixe. Na xuntanza aproveitouse para facer un repaso polos datos relativos á seguridade en Cambados. Losada fala dun concello extremadamente seguro, como acreditan os datos dos 5 primeiros meses do ano en comparación co mesmo período de 2025. A disminución destos 5 meses en relación aos do ano anterior foi dun 28%, unha cifra verdadeiramente moi reseñable. Outro dato que tamén quero reseñar son as infraccións contra o patrimonio, que son, roubos, etcétera, que crean unha certa intranquilidade, unha percepción de inseguridade, non? Pois neste caso a disminución ten sido do 30,88%. Ademais destes datos, tamén destacan o de resolución de casos, que se sitúa moi por riba da media. El índice de esclarecimiento del municipio de Cambados está en torno a un 63%, es decir, el 63% de todos los delitos que se cometen en este municipio se esclarece. La media de Guardia Civil es un 40%, estamos hablando de que en este municipio estamos 20 puntos por encima de la media. En ese sentido, apuntan tamén dende a Garda Civil, a coordinación coa Policía Local é clave.